Os nenos e nenas de Vilanova convertéronse hoxe en pequenos vikingos. Aproveitando a promoción do proxecto Mar de Santiago, os estudantes de primaria do municipio visitaron o famoso Drácar Catoirense que está varado no porto vilanovés. Me pareceu moi chula, porque había un vikingo e nos deron unha charla moi divertida. Porque nos deron unha charla divertida e aprendimos moito dos vikingos. Ademais de gozar do barco vikingo, os máis pequenos tamén recibiron unha lección da historia do pobo nórdico na Ría da Arousa. O que estamos a facer é explicarlle aos nenos máis ou menos que, como eran os vikingos, de onde viñeron, por que viñeron, que fixeron, todas as loitas que houve en Galicia para conseguir botalos. Explicarlles un poquinho esa cultura, que é moi difícil de explicar porque hai moi poucas fontes escritas e hai que remexer bastante. E os máis pequenos demostraron o aprendido. De que os vikingos entraron por Catoira e que viñan e que iban para Santiago. A saquear as igrexas, a quemar os libros sagrados. Pero o que máis impresionou aos pequenos foi poder ver un vikingo de verdade e gozar coas súas armas. O escudo e a espada. A espada e o escudo. A espada molalle, incluso querían facer hasta un duelo, algúns querían un duelo. E tamén o corno, interésalle bastante o corno, se pode beber. E ora co COVID tamén están interesados que a ver como van facer para beber co COVID, po corno. Pero o que máis lle chama atención, e as peles e todo. O home, gustalle moito. Para as escolas é unha oportunidade para poder realizar unha saída didáctica, xa que por mor da pandemia apenas se realizan excursións nin actividades fora dos centros. No, de momento esta é a segunda que facemos, pero dentro do concello, e a outra pois aproveitamos dentro da temática que estamos traballando, da ruta espiritual, pois tamén na contorna do cole estivemos camiñando e facendo un fragmentiño do Camiño de Santiago. Preto de 150 estudiantes vilanoveses gozaron do Drácar Catoirense. Os centros que participaron na visita foron os de Corón, Vilanova e Tremoedo.